aquí vivimos en parceliñas, é dicir, a mentalidade ten que superar a localidade, ten que superar o teu concello, tens que ter unha visión global de unha comarca natural ou de dúas comarcas natural, que é Soneira e Fisterra, é dicir, a comarcas de Soneira e Fisterra, pois temos moitas cousas en común. Bueno, pois aí é donde verdadeiramente tiña que haber unha mancomunidade, non están funcionando. Primeiro, os recursos económicos son pequenísimos, é dicir, os concellos están limitados polos recursos, non? Nin a Xunta, nin o goberno central manda os recursos que lle corresponden e que se necesita. Entonces, hai concellos que para manter os servicios mínimos non lle chega os ingresos, as participacións do Estado nin da Xunta. E para promocionar os concellos a nivel industrial ou a nivel turístico, porque en turismo temos moito que vender, pero hai que seleccionar tamén, sin discriminar, non para discriminar, senón que se pide, porque si é un turismo masivo, perdes calidades que non te podes mover e estás incómodo, o sea que non cuestión ben. Entonces eu creo que sí, pero non os concellos, eu non lle vexo, non sei se a experiencia de Neria, ao mellor, pois, a viron negativa ou ben negativa e non teñen ánimo de montar algo novo, ou é que é moi localista e non ve máis aló do seu concello, non?